Como non teño necesidade de estar en política, métome porque hai moita xente que necesita de unha nova vía. Isto non pode continuar así e estou farto, personalmente estou farto de estar lendo o periódico todos os días e que todos os días nos estén a engañar. Pois toda unha cadena que Terra Galega está intentando modificar. É unha vía que quere cambiar co que está pasando. E, polo tanto, temos que espabilar e eu anímovos para que demos ese novo impulso a esta terra que necesita, non? Pois un séntese ledo dun traballo feito daquel 23 de abril do 2007, cando presentamos as 19 candidaturas, os propios medios de comunicación abraiados dixeron nas portadas, que hoxe non nos recollen porque os partidos grandes pois manexan tamén os medios de comunicación. Ese señor que temos aí, Xoán Gato, fixo un auditorio en Narón non coa subvención da Xunta, cos cartos do Concello. E iso é o que queremos facer nós. Unha autonomía municipal, un proxecto de país con esa autonomía municipal e ser capaces de desenvolver os nosos concellos, que están suxeitos a un poder totalmente clientelar. Quero dicirvos tamén que nestes momentos as enquisas están moi apretadas, moi axustadas, e creo sinceramente que Terra Galega vai ser chave no Parlamento de Galicia. Eu quero unha Galicia que sexa capaz de manter a súa poboación e ainda máis que sexa capaz de aumentala. Terra Galega neste momento é necesaria. É necesario ter unha voz nova no Parlamento que sexa capaz de representarvos a todos vós, que sexa capaz de representarme a min, por suposto, e a todos os galegos que non se sinten representados neste intre. Somos os outros, e se vos fixades, estes días mirades esas enquisas, ese apartado de outros foi crecendo moitísimo, moitísimo nesta última semana. Espero que co vos apoio e coa vosa axuda siga crecendo tanto como para que academos ese 5% de representación que necesitamos para o Parlamento. Subidevos a este barco porque con este capitán imos chegar ao porto que vos queredes, o mellor porto, porque Terra Galega está a defender ahora mesmo algo que non defende ningún partido. Estamos xa na última etapa do que son as eleccións autonómicas, estamos chegando á meta, estamos cerca de rematar un traballo, de expandir unha idea, de intentar levar a ilusión por moitos povos. Encima temos que ir costa arriba. Don Manuel Fraga, cando era dueño e señor del Reino de Galicia, pois coaquela prepotencia que lle caracterizaba, non quería ter ningún tipo de vasallo que viñera a estorbarlle no Parlamento e subeu do 3 ao 5%, pois para que non entraran nin as de Coalición Galega, nin aqueles de Camilo Nogueira, nin os outros que podían salir. El quería ter canto menos revoltixo mellor. Protestou o PSOE, protestou o BNG, protestaron, pero ahora xa están incorporados á mesa. Inda encima piden refuerzos, se organiza aquí o desembarco de Normandía, empezan a chegar ministros, empezan a chegar antigos pesos pesados, como lle chaman eles, a convencernos de que Galicia é e siga sendo un país de terceira división, un país sumiso, un país adormecido, un país de súditos, en vez de ser un país que teña satisfacción de sí mismo, que teña autoestima e que seña un país de cidadáns. E non veñen a falar dos problemas da nosa terra. Non falan de un país que ora ten 220.000 parados, dos cales 35.000 están sin cobrar o paro porque xa agotaron esa prestación. Non veñen a falar de que nos 3 últimos anos 27.000 xóvenes abandonaron o sector agrario porque non lle ven por vir a unha zona agrícola que está olvidada da man de Dios ou está con proxectos totalmente inviables. Nós somos os últimos en recibir prebendas porque somos moi poucos votos, non contamos para nada a nivel do Estado. Galicia non ten unha voz exigente que clame por os seus dereitos e día tras día, ano tras ano, se considera, repito, unha reserva espiritual dos votos para usarle moitas veces en contra de los mismos. Temos récords
que sí, que aí destacamos, xa somos os últimos de todo, como son as pensións máis baixas, que ni siquiera moitas chegan ao salario mínimo de todo España. Se algún de vos ten un fillo, ou se tedes 20 e pico de anos, estades no paro ou tedes negro. Este é a hora que hai máis gastos extraordinarios e extemporáneos na Xunta, que se despilfarra máis que en toda a historia da democracia. Hai obedes, mesas, despachos, millóns de euros en viaxes, sillas de 2.500 euros, mentras o pobo sufre e non ten inversión directa para crear un metro cuadrado de chan industrial, non ten unha inversión para axudar a miles de personas, 40.000 en total, que están reclamando dereitos na lei de dependencia. Cantas familias teñen o avó, teñen os seus pais ou teñen os fillos con minusvalías físicas, psíquicas, de calquer tipo, e non lle chegan as axudas, e hai que ter morro, hai que ter estómago para gastar millóns e millóns de euros en algo tan inútil como facer despachos novos, como se iso fora a solución dos problemas de Galicia. No ano 2000 se fixo un manifiesto que gardo eu, que se titulaba Máis democracia para Galicia, e se denunciaba este procedimento que estábamos a vivir, dicindo que había que crear unha Galicia nova con outro impulso e con outra enerxía. Agora, con prácticas caciquiles diarias, non hai día na prensa que non veades unha tras outra, si se levan señores maiores de viaxe a Portugal e lles dan o viraje para ir a un meeting do señor Quintana, se isto chega tiña que ocupar as primeiras portadas da prensa. Pois agora non hai escritos demandando máis democracia para Galicia. Agora non hai movimientos de intelectuales, non hai nin poetas, suministramos todo o que temos, má de obra, enerxía, inclusive o noso aforro. Sabedes que temos o maior número de sucursales bancarias por habitante do Estado español. Nos vimos a servir da política e non a servirse da política. Vimos a completar o menú electoral entre un caldo gallego rancio, con un touciño que cheira ou pegá e que non coule ben e que esconde todo o que é dentro da mezcla de verduras, de patacas e de fabas. Un BNG que eu lle chamo aglomerado nacional galego, porque en realidad é un aglomerado, unha xuntanza de xente de dereitas, de xente de izquierdas. Como ese partido pode dicir que defende a nosa terra cando sabe que o goberno Zapatero leva nos seus 4 últimos anos de goberno as promesas e os presupostos incumplidos superan os 2.500 millóns de euros. Queremos crear a Galicia dos dereitos. Non se sabe se un ten dereito a un pobo ou unha comarca a ter unha residencia da terceira edad, a ter unha residencia de enfermos de Alzheimer, de xente que teña enfermedades mentales. Temos, polo tanto, que aforrar unha habilidade económica, un novo plan de Galicia de ordenación territorial e terminar co clientelismo político. Temos experiencia, temos e sabemos facelo. E somos de centro porque en este camiño dialogamos con todos. Nós somos necesarios. De tal forma, mirade o que digo, que se non estamos no Parlamento, volvemos a perder o tren da historia. Facer outro paréntesis de 4 anos e eu volverei, se vivo, a dicirvos aquí prácticamente o mismo. Seguimos sendo suministradores, seguimos, porque ningún deles leva no seu proxecto cambiar o rol. Pero darnos a confianza, xuntémonos todos para cambiar esta situación. Boas noites e moitas gracias.